E seguimos a consolidar a fundación que ven das antigas caixas de aforro. Configuramos un novo padroado representativo das galegas e dos galegos, é dicir, dos intereses do pobo de Galicia, e o novo banco tomou a decisión, despois de negociar coa Xunta de Galicia, de entrar na fundación garantindo a continuidade da obra social por un período mínimo de 30 anos. Para el, o banco garante o financiamento anual de 5 millóns de euros para obra social nos próximos 5 anos e, a partir do ano sexto, o 3% do total dos seus beneficios despois de impostos, que en ningún caso, sexan cales sexan, poderán ser inferiores a 5 millóns de euros o ano. Estamos, polo tanto, blindando máis de 150 millóns de euros de aportación do novo banco á Fundación Obra Social Galicia.